10 adegas da comarca do Salnés participan nas xornadas sobre viticultura sostible. A iniciativa forma parte do proxecto Núcleos Rurais Sostibles do Salnés, impulsado pola Mancomunidade. As xornadas están impartidas por profesionais do sector e centradas no solo, nos seus coidados e, sobre todo, na reducción de produtos fitosanitarios. Unha medida prol dun futuro máis verde e tamén máis respectuoso co contorna. O obxectivo deste curso é, basicamente, entender como funciona o chan, que é un ser vivo, entender como o tratamento do chan e o traballo no chan e a fertilidade do chan e a saúde do chan condiciona o resto dos parámetros de produción e como podemos dar os primeiros pasos de cara a ir reequilibrando este sistema de vida, este chan, que levamos moitos anos maltratando. Unha das claves que se puxo sobre a mesa é un erro moi frecuente no sector, ter en conta os cuidados da vide sobre o terreo, pero esquecendo o que non se ve. Estamos empezando a casa polo tellado en vez de polas bases. Sempre estamos traballando na parte aérea da planta, tratando de sustituir produtos químicos por produtos orgánicos, pero a fortaleza do sistema e a resistencia das plantas a plagas e enfermidades non a estamos logrando incrementar ni mellorar. E iso pasa por empezar nas bases, as bases é o chan. E para iso compre tomar conciencia canto antes da necesidade de que o sector siga avanzando cara á sostibilidade. O tempo apremia e o chan é un recurso non renovable. Unha vez que o perdamos, non o recuperamos. E nós, por sorte, o Salnés é un entorno moi privilexiado que temos que coidalo para poder manter ao longo das décadas esta productividade e que este sector siga xenerando riqueza. Para acadar ese obxectivo, fundamental é coñecer a saúde e fertilidade do solo. Para iso, esta acción formativa ten a súa parte práctica, con visitas a parcelas das 10 adegas participantes. Vamos a ir bodega por bodega, estudiando unha parcela, e a partir de aí nos traballamos cun profesor da Universidade de Cornell de Estados Unidos. Coa supervisión de él faremos unha recomendación científica, co análisis de chan que faremos co laboratorio da Xunta, para que eles empecen a facer un cambio sobre a fertilidade. Estas xornadas de viticultura sostible teñen unha duración de 45 horas, a maioría, 40, son de tipo práctico.